Bueno, chavales, hai un problema aí que este ano non vamos poder ir ás Revenidas. O rollo está que Benja está traballando en Mallorca por causas económicas tamén de que non pode abandonar o seu posto de traballo, pois non vai poder ir o viernes a tocar. Estábamos aí intentando de todas as maneiras, é unha gran oportunidade que nos dou Revenidas, pero bueno, creo que podremos aproveitar seguramente noutra ocasión. Bueno, nos seguiremos aí loitando como sempre para que algo salga deste proxecto que facemos. Queríamos agradecer a todos de novo, pero bueno, parece ser que nesta ocasión ainda que intentamos todo para ir, hubo moitos apoios por moitos lados, pois non se pude facer. Gracias de todas formas. Max, é tu momento. Corto, ¿no? ¿O qué? No, quédame un poco más, por favor. Sentimos mucho a toda la humanidad, pero queríamos ir a vuestro festival. Iba a ser toda una festa, pero nuestro cantante está fora. E tamén o guitarrista Estelas de Portugal. ¡Tralala! Non dá igual. Adiós.